nefastos. Non estamos no mapa de España. Ou estamos, pero estamos como unha nación satélite que forma parte dun continente, pero na que non chegan, non hai accesos, non? Porque ter a desvergonza de propoñer nos presupuestos do Estado 10.000 euros para a variante, para explicar a variante, creo que é unha tomadura de pelo, non? Nós o dixemos no seu día de que os 1.300.000 euros de que tanto presumiu o BNG que había conseguido non iban a servir para nada porque era 2% do proxecto, agora consínase 10.000 euros máis e, por tanto, seguimos igual. Imos perder 1.300.000 do ano pasado, que non se invirteu nada, pasarán, xo dixemos nós, a outras partidas de infraestructuras do ámbito estatal, seguramente de Cataluña ou do País Vasco, de Andalucía, e a nosa variante a nivel estatal, nada. Posto de Xunta. Bueno, vamos a ver, aquí estamos. Hombre, hai gestos, non? Vense gestos positivos, pero como estamos en ano electoral, porque non descartemos, non podemos descuidar que a selección van a ser no mes de marzo, pois non nos creemos nada. Se antes xa non tiña ninguna credibilidade, nin este goberno local, nin o autonómico, menos vai ter agora nun ano electoral. Cidade do Moure, 11,5 millóns de euros. Ben. Que pasa cos 9 millóns do exercicio anterior? Vai pasar estes 11,5 igual cos 9 anteriores? En todo caso, 4 anos, 5 anos levamos que a cidade do Moure. E aínda non temos a parte administrativa, o trámite administrativo solucionado. A lei terá que poñerse colorado. 5 anos para un trámite administrativo de 500.000 metros cuadrados, cando veña o plan xeral xa non vai do 2010, vai do 2030. Pero e onde? Bueno, este é outro cachondeo, vamos decirlo así. 10.000 euros para o Pérez de Ondi. Pero Pérez de Ondi non dixo o señor delegado aquí na estrada, co señor alcalde presente, que era unha actuación prioritaria e que se iba a executar no ano 2008-2009? Pero é que este tema do Pérez de Ondi leva 5 anos, levamos 4 anos con este tema. E estamos exatamente igual. 100.000 euros non é o 10% da obra. Por tanto, señores Comunidade Educativa do Pérez de Ondi, 2008 non hai ampliación Pérez de Ondi, 2009 non hai ampliación Pérez de Ondi. Pero sí, Comunidade Pérez de Ondi, pero sí ten ampliación garantida la LIN. Autovía, 347.000 euros. Bueno, un xesto como os 1.300.000 da variante. Consigno unha cantidade para cubrir máis espaldas, e digo, non, agora estamos invertindo na estrada, pero logo, no plan de estradas de Galicia non incluyo, o sea, incluye a autovía, pero non dou plazos de execución, nin financiación, nin comprometo financiación concreta para o seu desarrollo. Por tanto, outra carta aos Reis Magos. En resumen, que o señor Touriño pasou pola estrada, co señor Dono, pasou todo o señor Quintana, co señor Raquel, e seguimos tendo o mesmo, as mesmas promesas e os mesmos incumprimentos. A estrada non iba a coñecer ninguén, e levamos 4 anos do goberno autonómico na estrada con 0 euros invertidos. 0 euros invertidos nos proxectos estándar, evidentemente, no capítulo de subvencións, alguna cousa non pode ir. E resulta que van a dar 3,5 anos, 3 anos e medio de goberno autonómico, de novo goberno autonómico, que iba a traer para a estrada baúles e baúles de fondos públicos, e resulta que non hai ni unha sola inversión, ni un solo euro invertido nestos temas, nestos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 proxectos, non hai un solo euro invertido, ni non habrá, ni se espera que o haxa. Pois iso foi o que trouxo o goberno do bipartito autonómico á estrada. Parte con a asignatura anterior, que nós entendíamos que era unha especie de freno, de presión ao Partido Popular, pero resulta que neste momento temos que dicir que tampouco os seus lle soltan. Pois iso é o que a estrada pinta na xeografía galega, a vida política galega.
Reboredo asómbrase do número de plazas que se crearon nestes meses de goberno socialista. Reboredo quería salientar as palabras en época de eleccións dos socialistas como eran a optimización de recursos humanos ou persoal sobredimensionado. A nivel de personal, a nivel de facenda, nunca tiramos tanto personal como agora. Un goberno nun ano creou 8 plazas novas. Acordarse cando decían optimización de recursos humanos, amortización de plazas, persoal sobredimensionado. 8 anos, eso, en 16 meses, 8 plazas. Se que fai unha gracia con este tema, se se pode fazer a gracia. Se facemos unha regla de 3, resulta que en 4 anos van a salir 20 plazas, se van a este ritmo. Bueno, xa veremos. En todo caso, aí están. E que viu Benegar, que era un dos grandes defensores da optimización dos recursos. Aquí criticamos cando se asesores, cando se contrataban asesores, e agora vamos ter un asesor xurídico, un asesor técnico, 2 arquitectos, 3 avaliadores. Aquí, e non funciona o urbanismo, que ese é o gran problema. É dicir, había moitos expedientes para facer, é certo que había expedientes paralizados, pero eran expedientes paralizados que non se poderon tramitar porque estaban suspendidas as licencias por imperativo legal, 2 anos de aprobación inicial do plan xeral, máis un ano que foi voluntario. Entón había unha razón para haber expedientes acumulados. Pero agora, a señora concelleira que tanto presumiu de que por fin tiña os recursos humanos e técnicos e persoales para dirixir o departamento con axilidade, resulta que agora volve a haber, ou sigue habendo, un montón de expedientes, e hai máis técnicos.